Que algún veciño do Castrillón leva atentos a lo menos 50 anos traballando as hortas do barrio. Estamos falando dunhas hortas que non son súas, que é terreo alleo, pero non coñecen o propietario, eles comezaron hai moitos anos a traballalas, ninguén lles chamou a atención e seguiron colleitando. Pero ollo, porque a cousa agora, Espiño, vai cambiar. Cambia moito, porque sí, eses terreos teñen dono, váiase teñen dono, e aí vanse facer vivendas, bloques de edificios, algunhas delas de protección oficial, pero outras non, e o que máis temen os veciños aí do Castrillón son os bloques de ata 17 pisos que se van construir nalgúns destes terreos. Obviamente din que, se hai un incendio, ven un camión de bombeiros tan grande que por aí non entraría. Habrá que velo, pero hai veciños aí como Albino ou José que saben que as súas cebolas, as súas patacas, as celgas que estades vendo aí, teñen os días contados nestes terreos. Hai xoias e xoias, pero este que topamos no Monte das Moas, na Coruña, chama a atención. Pequenas parcelas que veciñas e veciños traballan desde hai anos, onde botan patacas, cebolos e demais. Parcelas que teñen a titularidade non moi clara, pero agora poderían perdelas porque o Concello quere construir nelas. Pero vostedes aquí teñen un oasis. Que ten plantado vostede aquí? Eu teño cebolo, patatas, lechuga e xudías. Canto tempo leva traballando estas terras que vostede non é propietario delas? Non, que levo 20 anos. O que me deixou a min vivía aquí en casa, chamaban yo Rubio. E esta de aquí deixou o señor que vivía ali adiante, que depois marchou de aquí. Pero non había papéis. Papéis non había. E esa situación, a día de hoxe, segue a ser unha incógnita. Non se sabe quen é o propietario destas parcelas. Isto en cada ayuntamento, non sei. Saben vostedes que o Concello quere agora quedar con estas terras e construir aquí vivenda pública? Según digo, saleu, queren facer aquí. Pero, José, cenouras en pleno centro da Coruña botadas por ti. Totalmente naturales. Que tes? As acelgas, os puerros, os guisantes, as leitugas que están medrando xa. Todo isto que cita e enumera José faino a poucos metros da súa casa. Porque estamos no centro da Coruña. No centro da Coruña. Cando chegaches aquí e como? Grazas a quen? Albino, que foi o que me cedeu o trozo. Quen son os propietarios? Pois non o sei. Ese é un dos grandes dilemas desde hai moitos anos. Ignoro que enseñan. Agora, se hai que deixalo, pois non pasa nada. Pero se esas xudías ou esta cenoura que temos fose o último que ti foses levar a túa casa, que levas anos en mercar moitas destas hortalizas, legumes, como che cambiaría o tema? Non sei. Me imagino que mal. E chegado o día, se ten que ceder ese terreo por, digamos, por orde municipal, vostede, Albino, pecha e marcha. Sí, digo, fora. Que eu cosa, colle e marcha, está. E amigos. Amigos, como sempre. Que maravilla. Bueno, moita atención, porque co tempo que temos en riba é fácil de ver, A partir deste xoves, día 10 de abril, a Xunta volve a prohibir as queimas agrarias e tamén forestais de restrollos xoves